Sempre tive en taller, dentro da casa ou fora, pero sempre me dediquei a este oficio. É o nome dunha ferramenta tradicional de corte que ten forma de media lúa, se chama de feito así, e é unha ferramenta que estéticamente a mí me gusta moito. E montei a tenda na Rúa Travesa, non sabía se iba a estar un ano, 5 ou 12, que son os que estivemos ali. No primeiro ano xa empezou a traballar comigo unha persona que se chama Lola e debe levar como 9 pois Roberto, traballando tamén no taller. Xa non é un proxecto nin desde logo xa individual, porque levamos moito tempo, co cual traballamos moito en equipo. No punto físico, por decir así, te podes ver o lugar onde se está fabricando a peza e ao tempo podes comprala. Aquí nos permitimos que a xente poda botar un vistazo ao taller e lle queda constancia de que efectivamente o que temos aquí diante a venta está feito a man. A parte da nosa produción, vendemos artigos de coiro de outros talleres e teñen un estilo completamente distinto ao noso, dentro de ser piel de calidades diferentes para tamén abarcar un amplio abanico de precios e de públicos. Seguimos aquí na Algalia e esperamos estar moitos anos.